Ola, bos días, son Rosa, son mariscadora da Cofradía da Pobra do Caramiñal. Hoxe nos atopamos na playa dos Raposiños facendo un traslado de marisco, que é esencial para os nosos bancos e para a regeneración da ría. Este traballo consiste en recoller ameixas de todas as tallas e de todas as variedades. Cando o marisco está moi aglomerado, non desarrolla o suficiente, entonces a nosa labor consiste en sacalo de aí e leválo para un sitio onde poda desarrollar máis. Unha vez que temos os capachos cheos, nós mesmos vamos sementar a lugares onde hai menos cantidade para poder ter toda a playa con marisco. Este traslado consiste tamén en dificultarlle un pouco o acceso aos furtivos. O que facemos é levar o marisco moito máis para fora para que non quede tanto en terra cando baixa a marea. Este traballo facémolo desinteresadamente e sin cobrar, e facémolo sobre todo en días que non vamos extraer para comercializar. É un traballo que a corto plazo non se ven os resultados, pero a largo sí, e é moi interesante para a ría e sobre todo para o noso traballo.